As Zocas teñen xa un museo en Muimenta, unha localidade que pon así en valor a súa gran tradición zoqueira. Ubicado no pórtico da Igrexa Bella da localidade, foi inaugurado este sábado nun acto que contou ca presencia de numeroso público, entre o que se atopaban o presidente da Deputación e membros de Xotramo. E é que o organismo provincial colaborou con 8.000 euros neste proxecto de recuperación do noso patrimonio etnográfico, que culmina anos de traballo por parte da asociación no que se implicaron os veciños da zona. O museo acolle unha exposición de 40 modelos distintos de zocas, así como de ferramentas necesarias para a súa fabricación. Destaca tamén un antigo banco de traballo de zoqueiro e un carro restaurado e cargado con troncos de bidueiro no que se trasladaba a madeira.